da habilidade social de iniciar unha conversa. Cando eu teño problemas para relacionarme, tendo a empecinarme en que necesito pouco menos que un máster en comunicación para falar e ter unha conversa normal coa xente do día a día. Evidentemente, iso é unha excusa máis que me poño para evitar esa situación que aínda me incomoda. Ben, aquí do que se trata é de poñernos a practicar. Entón, imos tamén ter claro o noso obxectivo. O noso obxectivo non é estar 3 horas falando de un tema espectacular. Non, o obxectivo é, nunha situación habitual do meu día a día, cando eu estou con máis xente, ter a posibilidade de iniciar unha conversa. Entón, cal vai ser o tema? Pois imos buscar un tema máis ben intrascendental, que non me supoña ningunha implicación persoal, por exemplo, pero do que se trata é de soltarme eu a expresar en voz alta algo que podía non facelo, pero eso é o que levamos facendo mellor moito tempo. Agora, do que se trata é de facer ese pequeniño esforzo e sabendo que o peor que pode pasar é moi pouca cousa. E o que soe pasar realmente é que, pois podemos conseguir unha conversa pode ser 1 minuto, 2, 3, tamén depende da ansia que teña a outra persoa ou as outras persoas. Pero, polo pronto, o noso obxectivo estaría logrado, que sería iniciarnos esa conversa que pode durar pode supoñer 1, 2, 3, 4 frases, pero que realmente é por aí por onde temos que empezar. Entón, ter tamén na mente un par de temas dos que sempre se pode tirar, pode ser o manido cambio climático. Pois é algo que, por sorte ou por desgracia, vai estar sempre de actualidade. Si fai frío porque fai frío, si fai calor porque fai calor, sempre se pode dicir, non é normal o tempo que estamos tendo. Vale, pois é unha maneira de iniciar unha conversa. Entón, animádevos e decidide que hoxe é o mellor día para iniciar conversación nese momento que teño, no pasillo da biblioteca, ou cando facemos o descanso de estudo, ou cando imos tomar café cos compañeiros de traballo, ou cando, mesmamente, estou na casa, estamos na mesa e, podemos tamén iniciar algún tipo de conversa e podo ser eu a que a inicie. Entón, xa sabedes, poñedevos a practicar e o pouquiño a pouquiño vai ser o que nos permita seguir avanzando e sentíndonos cada vez con máis seguridade nesas situacións sociais que agora tanto nos incomoda. Veña, a practicar!